como vivían as persoas na Idade Media. Na época medieval, a vida das persoas estaba condicionada pola natureza. O home estaba en permanente contacto co medio que lle rodeaba, de tal modo que a natureza formaba parte da súa vida cotidiá. Os homes e as mulleres de todas as clases sociais sufrían a dureza do medio físico, tanto os nobles como os humildes. Recorrían ao lume para combater o frío, grazas ao carbón vexetal e a leña. Cando as súas roupas máis importantes eran as peles dos animais, e cando tiñan calor se bañaban ou se metían dentro das igrexas ou dos castelos polas súas grosas pedras. Ademais de la temperatura, as distintas estacións traían unha importante limitación, o uso do tempo. Iso provocaba que durante a noite as actividades reducínsense. Prohibíase traballar de noite porque existía a posibilidade de provocar un incendio debido á escasa visibilidade. Os incendios, por exemplo, eran habituais nesta época. Propagábanse facilmente na casa dos campesinos que estaban feitas de madeira. As malas condicións sanitarias da poboación favorecían as difusións de epidemias e pestes. Tan grandes eran as epidemias como a peste negra no século XIV, que moitos homes a consideraban testimonio do fin do mundo. Algo similar que ocurría coas grandes inundacións que causaban destrucción de terras e numerosas mortes. Contase que en decembro de 1143, en terras galegas, que destruíron casas, pontes e moitas árbores. Para o home do alta da Idade Media, o tempo tiña dous referentes, os sols e os campais de iglesia. As velas estaban só reservadas para as igrexas. Os campesinos fabricaban coa graxa da ovexa e os haches de piñeiro. As campás alertaban do perigo e marcaban o paso do tempo. As casas da xente eran pequenas e tiñan unha súa planta, con moi poucas estancias e unha terraza no tellado. As vivendas da xente adiñeirada tiñan dúas plantas. O piso inferior era o lugar onde se recibía as visitas e constaba dun patio interior e varias estancias. O piso superior era o lugar onde había habitacións da familia. O mobiliario era escaso. A xente dormía en colchóns que rolaban durante o día. Non tiñan armarios. A roupa guardábase en baúles e os utensilios de cociña en ocos feitos nos muros. Os campesiños vivían no feudo, en aldeas, en casas humildes. Moi poucos tiñan a sorte de ter as súas propias terras. Dividíanse en dous grupos, en siervos e libres. Os siervos estaban sometidos completamente á autoridade do señor. A súa condición social pasaba de pais a fillos. Os libres, polo contrario, podían abandonar o feudo. Pagaban e traballaban as terras do señor, pagándolle unhas rentas e o dezmo a igrexa. As obrigacións dos campesiños. Primeiro, entregar unha parte da súa colleita ao señor por ocupar as terras do feudo. Segundo, debían traballar as terras do señor e axudar nas noutras tarefas como reparacións de pontes. Terceiro, debían pagar polo uso dos materiais. Vivendas urbanas na Idade Media. Os nobres posuían moito terreo. E viaxaban moito, enrolaban os tapices e cheaban os arcóns.
Desmontaban as camas e levaban todo con eles. Eso explica por que tantos mobles medievais son portátiles ou desmontables. Os burgueses das cidades eran menos móviles, pero tamén necesitaban mobles transportables, aínda que por diferentes motivos. A casa medieval era un lugar público e non privado. A sala estaba en constante uso para cociñar, comer, recibir convidados, facer negocios e, pola noite, para dormir. Os oficios medievais. Os gremios eran agrupacións dun mesmo oficio. A súa organización era aprendices, traballa un soldo de 3 a 6 anos aprendendo o seu oficio, vindo cun mestre. Oficiais, artesáns especializados no seu traballo e cobran salarios. Estaban guiados por un mestre. Mestres, donos dos talleres e dos instrumentos medievais e dos instrumentos de traballo. No taller casa vivían os aprendices que empezaban a aprender o oficio cos 7 anos. O maestro mantiñalles, pero non pagáballes soldo cando o aprendiz dominaba o oficio. O gremio facíalle unha proba e se a superaba pasaba ao grao oficial. Entón xa podría cobrar un pequeno soldo. Co paso do tempo, se facía unha obra maestra, o gremio nombraballe mestre. Oficios máis importantes. Canteiro, traballaba nas canteiras para conseguir pedra. Ferreiro, traballaba cos metais para conseguir armas e ferraduras. Oleiro, traballaba coas vasixas para conseguir pratos e cosas de cerámica. Ebanista, traballaba coa madeira para conseguir mesas e mobles. Titiriteiro, traballaba coas marionetas para divertir o peble. Xoglar, cantaba ou contaba historias. Molineiro, traballaba no moinho facendo farina. Queseiro, facía e vendía queixos que fabricaba el mesmo. Panadeiro, facía e vendía pan. Mercador, comerciaba con todo tipo de mercadoiras. Os mosteiros, onde se construían os mosteiros? Os monxes buscaban lugares aillados, situados nas proximidades de elevacións pouco montañosas, pouco frecuentadas, no máis profundo dos valles e paisaxes moi arbolizados, lonxe das rutas recorridas polos comerciantes e homes de armas. Como era a súa vida cotiá? Por regla xeral, hai 3 actividades na comunidade. Unha, o traballo manual, que era o cultivo nas hortas de alimento. A meditación, o oficio divino, no que o canto utiliza un lugar privilexiado. En que se ocupaban os monxes? Desempeñaban desde as tarefas máis humildes hasta as actividades máis complexas. Debían facer cousas para sobrevivir, cultivar a terra, fabricar ferramentas e vestiduras, e reparar e construir edificios. Despois, ilustraban e escribían manuscritos. Tamén decoraban os inmobles relixiosos con esculturas e pinturas. E agora xa sabemos un pouco.